benvidos a Valdeorras e benvidos ao primeiro foro do Camiño de Inverno, que leva por título Camiño, paisaxe e viño nas terras do río. Un título ben bonito, por certo. Van a ser dúas xornadas de traballo que se van a celebrar no Concello do Barco, que hoxe é a primeira, na que vamos a tratar sobre todo paisaxe, camiño e viño. E a segunda vai se celebrar o próximo sábado no Concello da Rúa, na que nos vamos a centrar máis no noso elemento, no noso gran elemento diferenciador de Valdeorras, que son as covas. Nos como patrimonio e que en Valdeorras, por suposto, o camiño, por suposto, o noso río Sil, por suposto, viño, pero por suposto, como gran elemento diferenciador, as covas.